Falando de mercados, máis ben de mercadillos. Claro, que está pasando estes días? Porque a cousa non está para pôr o tenderete e, claro, tendo en conta o que pagan por colocar canto poden estar agora mesmo perdendo estes días, Bernardo? Pois o prezo é diferente, non é un prezo fixo, porque cada feira é diferente e porque cada concello marca as súas taxas por ocupar a vía pública ou por cada metro lineal que teña o posto. E hai custos extra, como poden ser a alta fiscal ou ser autónomo, seguros e os propios custos de produto e de mercadoría. Botamos números estimados para entender se compensa. Rianxo, por poñer un exemplo, taxa do posto, 25 euros. Seguro, entre 15 e 30 euros por día. Material e transporte, poñamos outros 20 euros máis. En total, 60-75 euros pode sumar. Pois ben, supoñamos que unha peza vendida deixa de beneficio neto medio uns 6 euros. E xa poñemos unha cantidade ben xenerosa. Para cubrir eses 75 euros de custe, habería que vender 13 pezas. E para que nos quede algo de beneficio, por exemplo, 50 euros, poñamos nunha feira que é semanal, que se fai un día a semana, habería que vender 21 pezas. Por riba dese número poderíamos dicir que o día de feira, pois sí, que compensa, pero con este tempo, que feirante recibe a visita de 21 clientes que acaben finalmente comprando? E iso cando o tempo lles permite montar o seu posto. Por iso moitos denuncian que levan un inverno de inferno e traballando a perdas dende o Nadal. Alba. Si, Bernardo, é unha situación insostible porque xa está de saber que hai moi pouquiña xente na feira e, claro, non veñen a comprar e hai moitas familias enteiras que viven disto e que moitos dos días, pois, o ingreso é cero. Antonio, Hola. bo día por dicir algo, non? Pois sí, por dicir algo. Porque a verdad, sabes como está o ambiente, que isto é inaguantable. As persoas que traballamos como autónomos, temos os gastos do autónomo, dos módulos, os ayuntamientos, que é unha salvajada para non faturarnos nada, e chega un momento que é insostenible. Claro, é que estamos a dicir, ti canto te costa vir aquí a traballar? Pois diariamente, abrir os ollos pola mañán son 70 euros de gastos. Sumas o que pagas os ayuntamientos, o autónomo, os módulos, xa sin salir da casa 70 euros de gastos. É dicir, para conseguir que o día se saia rentable, canta venta tes que facer, polo menos? Un mínimo de 300 euros para cubrir día. Brutos, 300 euros brutos. E estamos a falar de que hoxe, compañeiros, en toda a mañá, a estas horas, canto acabas de vender? 0 euros. 0 euros. Estamos coas mans nos bolsillos e con 0 euros. E así, un día, outro día, chega un momento que o mercado tende a desaparecer. Nos está pasando como o pequeno comercio, a cerrar todo Dios. Además, este tempo non axuda nada, xa estamos a ver, bueno, pois que sodes moi pouquiños os que hoxe estades aquí no mercado. Hasta cando oides poder aguantar? Porque claro, ti no teu caso, toda a túa familia vivides desto, non? Totalmente. Hasta cando aguantemos? Hasta que a nivel físico o psicológico, porque nos está afectando a nivel psicológico, aguantémonos a nivel psicológico, a ver si aguantamos, porque é insostenible. Os gastos están aí. Dende Nadal, dicíamos antes, cantas veces pudeches vir aquí a traballar ben? A traballar ben ningunha. Dende Nadal, estamos a falar. Sí, dende Nadal, ningunha. Hemos salido dende Nadal uns 8 días, pero as ventas son 30, 40, 50 euros. Me custa diñeiro despois de salir a traballar, inda por riba. Pois xa vedes, compañeiro, moita forza, Antonio. Xa vedes, compañeiros, que a situación aquí dos feirantes é xa completamente crítica.